Ese fun eu. Hola, hola. Onde é neste? Damos des. Dale, man. Ainda non. Vamos a empezar co vídeo, non? Pone el vídeo, sí. Pero vamos. No. No. Adelante. Moi boas tardes a todos, gracias por estar aquí connosco nesta tarde. O que queremos presentar nesta media hora é o libro Sarou Louzós, de Ramón Carido Gando, que é unha recopilación de relatos de literatura negra, de literatura criminal, escritos por el nos últimos 20 anos aproximadamente. E o que acabamos de ver é un book trailer, un vídeo promocional deste libro, firmado por David Martín Fidalgo e por Uxía Caride, un traballo que ven a demostrar de alguna maneira que o libro impreso e as novas tecnoloxías poden entenderse e, máis que poden, incluso deben entenderse nos tempos nos que nos atopamos. Nós somos á esquerda José Luis Ouviña, un fotógrafo profesional de prensa, gañou hai un par de anos o Premio Galicia en Foco, que é o premio máis importante de fotografía de prensa que se concede en Galicia, e é un dos organizadores do Proxecta, un festival de fotografía fantástico que se organiza todos os anos en agosto en Vilagarcía de Arousa. No centro Ramón Caride, un currículum vastísimo, moitos de vos xa o coñeceredes, gañador do Premio Blanco Amor, do Risco, do Loeiro Rei, autor dunha serie de literatura juvenil moi coñecida, a serie de Seida Xeila. E eu mesmo son Miguel Anxo Martínez, son xornalista, compañeiro de traballo de José Luis Ouviña e tamén teño un par de libros publicados. No que é Sarou Louzós, dicirvos que é un libro que se estructura de alguna maneira en tres espacios diferentes. Por un lado está Sarou, que é un trasunto das Rías Baixas, onde vive Ramón dende hai bastantes anos tamén. Doutra banda está Louzós, que é o trasunto da Galicia rural, da Galicia do interior na que naceu Ramón e a que regresa moi habitualmente. E entre eles un espacio intermedio que estaría representado pola Estrada Nacional
541, que é a estrada de Pontevedra a Ourense, unha estrada que me imagino que Ramón terá percorrido centos de veces nestes anos. En Louzós, por unha parte, atopamos uns relatos que están marcados por unha violencia latente, unha violencia que está pairando en todo momento sobre a historia, sobre as situacións que viven os personaxes, e unha violencia que está tamén dentro dos propios personaxes, unha violencia na que os conflictos se manifestan a veces por envexas entre vellos amigos, a veces pois por herdanzas, por marcos movidos das leiras, un pouco que moitos de vós teredes visto na crónica negra dos medios de comunicación e que a veces se identifica con esa etiqueta de Galicia profunda. En Sarou, pola súa parte, é unha novela coa que Ramón Caride gañou o Premio Café Dublín do ano 1997. E é unha novela que recrea un axuste de contas terrible que se produciu na Ría de Arousa a principios dos anos 90. Un dos axustes de contas máis tráxicos, non só polo número de víctimas, morreron 3 persoas, se non me engano, sino tamén polas circunstancias en que se produciu. Sarou conta a historia dun peón dunha organización de narcotráfico que está a piques de saír da cárcel e que ten unhas ideas un tanto delirantes, no sentido de que cree que nada máis saír da cárcel a súa vida se vai recompoñer, vai a cobrar unha suposta débeda que os seus xefes teñen con el e poderá liscar ao Brasil coa súa antiga noiva e vivir ali o resto da súa vida a corpo de rei. A partir de aí, desencadéase unha situación de extrema violencia na que o narcotráfico é o principal protagonista. Dende o meu punto de vista, Sarou é unha das mellores recreacións literarias, unha das mellores recreacións ficcionais do mundo do narcotráfico que se ten escrito nunca. Non sei se porque Ramón Caride vive en Cambados, que é unha das poboacións que máis sufriron este problema, ou se porque quixo achegarse conscientemente dunha maneira realista, dunha maneira case notarial á realidade do narcotráfico. Porque nesta novela non vamos a topar policías vestidos como en Corrupción en Miami, nin vamos a topar outro tipo de situacións que a veces ficcionalizamos ou que son externas a nós, por exemplo, pois detectives privados ou outras historias máis alleas ao que é a realidade galega. Esta é unha idea, falando con Ramón uns días antes desta presentación, el me comentaba que unha das ideas centrais era precisamente que el quería facer unha literatura de ficción criminal, pero pegada á actualidade galega, pegada á súa realidade, aos seus problemas reais. E supoño que tamén por iso escolleu conscientemente a portada do libro, que é obra de José Luis Oubiña, que é unha fotografía tomada dunhas declaracións xudiciais dunha operación de narcotráfico real que se desenvolveu a principios deste ano no sur da provincia de Pontevedra, pero que era dirixida por un xulgado de Cambados, e os narcotraficantes detidos pasaron a disposición xudicial ali en Cambados. Unha desas fotografías, imos ver agora unha serie fotográfica, José Luis nos vai explicar un pouco pois como tomou esas fotos, pois unha desas imaxes é a que encabeza este libro. Entón, agora gustaríame que José Luis nos explicase un pouco pois como foi ese día tan intenso ás portas do xulgado. Bueno, el trabajo de la prensa delante de los juzgados a veces es muy complicado y son horas y horas y horas de espera delante de una puerta esperando a que surja algo que no sabemos o qué o quién, ¿no? Entonces, justo a la hora que llegué al juzgado,
Esos son los dos fotógrafos, mis compañeros, es Martina Miser de La Voz de Galicia y Gonzalo Salgado do Diario de Arousa. Y pongo ahí la hora, porque es la hora que justo llegué y mi primer disparo fotográfico fue a los fotógrafos para regular el flash y la iluminación, ver quedarme preparado para lo que surja a la continuación. 2 horas después nos llega el furgón policial con los detenidos. Y ahí en total van 2 furgones con 5 detenidos. Ahí un poco el despliegue de la Guardia Civil que hubo. Es un grupo de élite de la Guardia Civil, que es el grupo UCO, ¿no? Ahí cuando sacan al primer detenido, el segundo detenido, aquí una de las mujeres, que una de ellas era la hermana y la otra la esposa del cabecilla. Aquí sacan al cabecilla, que este es el que está en la portada, que me hace gracia que sea el cabecilla y salga sin cabeza, ¿no? Aquí es una de las compañeras a las 2 de la tarde. Después a este que fue a declarar lo devuelve al furgón. Esto ya eran casi las 3 de la tarde, ¿no? Un poco este es el resumen de la operación, que se llamó Operación Jockey, y fue contra el tráfico de heroína. Y el alijo fueron de 111 kilos de heroína, y fue considerado el mayor alijo de heroína de Galicia. Y en el mercado, la droga esta estaba valorada en 2.775.000 euros. Esto sin cortarla. Si la cortamos y podemos multiplicar este valor. A la tarde, después ya estoy ahí en el juzgado casi 7 horas, ¿no? Lo vuelven a traer nuevamente del furgón, y yo en este caso estaba escondido dentro de la cafetería para que no se enterara que estaba, a ver si por lo menos conseguía hacer la foto para que se viera su cara, ¿no? Pero volvía a salir tapado. Entonces, si veis ahí hay un tiempo, ahí pone 18 horas, 51 minutos y 57 segundos, que saco esta foto desde el cristal de una cafetería, y el primer foco que tengo es hacia el cristal. Entonces me sale el personaje totalmente desenfocado, pero el autofocus de la cámara es muy inteligente. Entonces, un segundo después, hago la otra foto, que es esta. Si veis, está hecha a las 18 horas, 51 minutos y 58 segundos. Un segundo después ya tengo el personaje enfocadito, que es exactamente esta foto, es la portada del libro de Ramón. Esta es la noticia que escribió Miguel Ancho y Ujué Foses, que lo hicieron es un trabajo hecho a 6 manos, ¿no? Es la noticia con esta fotografía, publicada en el Faro de Vigo de la edición de Arousa. Aquí tenemos la foto, que ya me pidió Moncho que la tratara. Entonces procuré sacar Guardia Civil, el grupo UCO, y procuré borrar algo la cara de los policías, ¿no? Y aquí tenemos la portada hecha. Y para esta portada tuvimos ahí casi 8 horas de espera, ¿no? Foi unha espera moi larga, pero bastante corta se a comparamos coa espera da Guardia Civil que estuvo seguindo esta operación. De feito, parece ser que para localizar a droga que estaba oculta nun fondo, nunha corte de esterco, pois botaron horas e horas e horas. Ao final o resultado foi
foi magnífico para eles porque si naquel momento se falaba de que esta fora a operación contra o tráfico de heroína máis importante da historia de Galicia, polo menos desta década. Y los policías habían dicho a mí y a Miguel Ancho que habían dormido durante toda la semana 15 horas solamente, porque tenían que estar pendientes de toda la operación, ¿no? Sí, de alguna maneira, un achegamento xornalístico ao problema do narcotráfico, agora vamos falar con Ramón, tamén axuda a desmontar certos tópicos que generalmente se producen nun asunto tan mediático e tan atractivo para o público como é o narcotráfico. Pero tópicos que, dentro do meu punto de vista, Ramón non incurre neles. Eu, cando leo Sarou, vexo os personaxes que el retrata, estou convencido de que se non son reales, poderían ser perfectamente. Ramón, gustaríame preguntarche, pois, por exemplo, por que escolleches unha portada de prensa, unha portada dun feito verídico, noticioso, para un libro de ficción? Bueno, boas tardes a todos, moitas gracias por estar aquí, pola atención, particularmente gracias a José Luis e a Miguel Anxo polo traballo que fixeron, non? Ben, este libro é a terceira vez que se publicouse primeiramente Sarou como libro individual. Naquel momento levaba unha portada de José Luis, que era unha portada de creación, era unha foto que ele xa tiña previamente de un traballo de estudio, e logo publicamos Dedre, que non é este libro, pero foi o seguinte libro que ilustrou a portada de José Luis, e tamén era unha foto creativa, unha foto como conceptual, non? Sin embargo, neste caso, pois, é a terceira vez que se publica. A vez anterior que se publicou, que foi co título Negros Espellos, inda que era unha versión moito máis reducida que esta, tiña solamente 6 relatos curtos, máis Sarou, e neste caso ten 12 relatos máis a novela Sarou. Ben, entón, dime conta que había unha continuidade nos relatos en cuanto que casi todos eran cousas que pasaran. É dicir, non tuve que irme moi lonxe, non tuve que imaginar, porque ainda que toda a literatura realmente é fantástica, non? Eu non sei o que pensaba este señor no momento que ali nun pub apretou o gatillo con intención de matar o seu antigo xefe, non o sei, non podo sabelo. Teño que imaginalo, pero, sin embargo, o argumento, a realidade damo, non? A realidade na que vivimos, nesta sociedade, podese dicir que en todas, pois, é pródiga en situacións e en argumentos que son realmente sobrecolledores, non? Entón, deme conta que todas as historias, as 12 historias, máis Sarou, que eran 13, que é o número que tiña que ser, dado o carácter do libro, tiñan que ser 13, pois tiñan ese punto en común. E incluso conservo moitos dos recortes de prensa, como esta páxina que vestes aí, pois utilicei ese tipo de recortes, moitos con fotos de José Luis, moitos con textos de Miguel, a hora de arrancar os relatos, non? Entón, dixen, bueno, pois ten que ser unha foto de prensa. E coincidiu isto, non? É dicir, coincidiu o azar, non? Que sempre é creativo. Encontrei un día primeiro a Miguel, creo que a media tarde, e logo a José Luis Oubiña, ali a esa hora da noite que dixo el, que estaba ali enfocando a entrada traseira dos xuzgados de Cambados. Preguntei-lles a ambos que facían ali e dixeronme que houbera unha redada, que colleran a varios narcotraficantes da zona Baixo Meño, etc. Non? E quedámonos coa cousa e tal, e logo cando falamos de facer a portada do libro, pois, en principio, eu pensara nun escenario dun crimen, e baralláramos esa hipótese de buscar este crimen que se novela en Sarou, ou ben outros da época, que houve varios, non? Pero foi José Luis quen dixo, pois podíamos utilizar esta serie de fotos, non? E foi ao vela, unha vez que vimos toda a serie, vimos que aí había unha historia moi potente, e unha maneira de relacionar un libro que ten a súa vida xa, que son historias algunhas que teñen 20 anos, pero que no mesmo ano que o libro se reedita, a cousa sigue aí, non? Sigue aí con toda a súa carga de negatividade, con toda a súa carga de violencia, toda a súa carga de conflito social que ten o tema da droga, non? En múltiples aspectos, non? Entón, esta foi a razón. Unha pregunta, Ramón. Vamos a ver, Sarou é unha recreación, o seu punto de partida é o crime, a vinganza de Tucho Ferreiro.
se mal non recordo, foi no ano 92, 93, ti estabas daquela en activo, foi por esos anos. Na primeira edición deste libro, ti poñías unha advertencia na que calquera parecido coa realidade e ficción, unha advertencia que nas edicións posteriores xa eliminaches. Eu creo que supoño que escribiche Sarou sobre o ano 95, 96. 97, sí. 90, bueno, entonces cunha diferencia de 2, 3, 4 anos con respecto ao crime. O feito de escribir sobre feitos reais, de aproximarse literariamente a feitos reais, supón unha responsabilidade maior ou incluso supón medo, porque estamos falando dos anos 90, cando se falaba que as Rías Baixas podería incluso convertirse en Sicilia. Pasaches medo nalgúna vez, nalgún momento, ao escribilo ou posteriormente ao publicalo? Sí, bueno, teño que decir que sí pasei medo, pero non a consecuencia do libro, senón a consecuencia de certos choques inevitables que tamén a miña condición de ensinante, de veciño de Cambados, nesa época que era efectivamente a máis dura, pois esta xente campaba con moito as súas anchas, non? Entón, en algún momento me sentín ameazado, non polo libro, porque esta xente non lé, eso non hai peligro que nunca entren a unha librería, pero sí na vida diaria o nivel de impunidade con que esta xente se movía é realmente moi extremo, non? Teño que decir que aquí, como dixo José Luis, aquí sai e tapa a cabeza, pero isto hai 20 anos non tapaban a cabeza, é dicir, antes salían completamente coa cabeza en alto. E teño que decir que o domingo seguinte se o soltaban un venres, o domingo iban a misa de 12 e con total tranquilidade pois decían, isto todo é mentira, eu só ando no tabaco, non teño nada que ver con isto, senón que a mí aquí me queren mal, un veciño denuncioume, etc. Non? E todo o mundo daba por feito que eso era así, non? Chegou un momento que ese mito se desmontou porque realmente houve explotou, non, a tensión acumulada que foi este paso de contrabando ao narcotráfico en lugares moi pequenos, en vilas mariñeiras, tamén como a túa, como en Vilanova, que Benito Leiro ten estudado eso moito, pois ao final houve un estoupido de violencia brutal, non? Entón, a partir de aí, é como que toda a xente abriu os ollos, é dicir que isto non é ningunha broma, non? Entón, nese momento, tenho que decir que sí, esa é unha das razóns da advertencia esa que iba no primeiro libro. Porque de alguna maneira Sarou marca un punto de inflexión da época dos grandes capos, naquela época en que os capos efectivamente se deixaban fotografiar sin ningún tipo de problema e os arquivos fotográficos, as hemerotecas dos xornais, hai fotos dos capos históricos, outros incluso presidían equipos de fútbol. Dende máis ou menos a época na que se escribe e se publica Sarou, a situación cambiou radicalmente e a partir de aí, efectivamente, os narcotraficantes empezan a sair ocultos, como saen, pois nesta fotografía. E hai moitísima máis violencia tamén, ¿no? Entre eles, ¿no? Entre eles mismos, incluso sí. con mortes, ¿no? Hai que animarte, Ramón, sí, a que recunques no tema con a... Bueno, teño que decir tamén que, bueno, o libro chamase Sarou Lozor, non é só Sarou, isto digamos que é como medio libro, non? Pero aquí hai tamén unha cala na violencia, digamos, do narcotráfico, a violencia da costa, digamos, a violencia explícita, e a violencia do interior. E entón aí, no interior, a violencia é como de outro tipo, é unha violencia máis movida por cuestión de senreira persoal, máis movida por cuestión de roces entre veciños. O fenómeno do despoboamento do interior é unha realidade que afecta moito, que gravita moito sobre estes relatos, pero non menos brutal. É dicir, eu non creo que matar a unha persoa sea menos brutal que matar a 5, non? O sea, non hai grados na violencia. A violencia é cando unha persona chega a ese límite que estoura, leva todo o que lle poña por diante, levará a 1 ou levará a 5, ou levará a un familiar ou o que pasa por ali, pero no fondo é o mesmo, non? Eu creo que a violencia, que é bastante evidente neste libro, creo que está contextualizada, non? No sentido que alguén, se ven o crime nunca é justificable, pois podemos chegar a entrever que eso ten unhas causas fondas, non? E isto a veces o que noto a faltar, non? En certa literatura
que ahora está moi de moda, pois creo que a veces hai un exceso de violencia que non ten sentido na trama, non ten sentido como son os personaxes en relación a como se comportan, non? Entón, creo que isto hai que fuxir, porque a realidade en sí, se é bastante violenta, non hai que meterlle máis grados. Ramón, onde crees que hai máis posibilidades? Si falamos de que existe unha violencia latente que está en todo momento, digamos, presente, e que en moitas ocasións a violencia estoupido consecuencia da acumulación desta violencia, onde hai máis posibilidades de que se produzcan estos episodios de violencia estoupido? Na costa, con súas características económicas e sociales, ou no rural do interior, unhas características totalmente distintas, tamén demográficas? Bueno, estadísticamente hai máis violencia na costa, non? É dicir, porque hai máis poboación, non? Se nos referimos a cantidade, pois, lóxicamente, creo que hai máis na costa, porque hai máis dinamismo tamén. Pero, sin embargo, creo que o ser humano basicamente é o mesmo en todos os lugares, non? É dicir, que non hai causas de violencia que son sociais, e a prova é que cuanto peor sea a situación económica ou máis injusta a organización social, máis violencia hai, non? Pero hai tamén causas que son profundas, non? E hai unha parte da violencia que é racional e que xa pode aparecer igualmente en calquera contexto. Por exemplo, témolo aí en Noruega, non? O suceso ese terrible que acontece en Noruega, unha sociedade moi culta e moi igualitaria. Ramón, a sociedade galega é violenta? Eu creo que como todas, non somos... o sea, pode ter unhas características particulares a violencia en Galicia, pero todas as sociedades son violentas, non? Creo, non? O sea, a violencia é algo que nace con nós. Creo que como animais sociales que somos, pois temos un principio como de xerarquía ou de dominación, que forma parte de nós, non? Entonces temos unha parte racional que nos pode permitir controlar eso, ou manexalo, ou sublimalo, ou leválo nun sentido constructivo. Pero temos que asumir que a violencia cero é imposible, non? Entón, eu creo que debemos buscar uns niveles tolerables de violencia, igual que hai, por exemplo, no tema da droga, creo que a droga non se pode erradicar nunca completamente, nin por máis presión policial que haxa, ou máis control, pois o ser humano sempre ten un componente como de cambiar o seu estado de ánimo, de cambiar a súa estrutura psíquica a través de experimentando con sustancias psicotrópicas de calquera tipo, e isto sempre vai pasar, non? Entón, o que tenemos que manter eso dentro de uns niveles socialmente aceptables, para que a xente que queira experimentar con eso poida facelo, e isto non traiga outros problemas engadidos, non? Porque agora mesmo a prohibición das drogas xeneran os problemas que son moito maiores que a propia destrucción de vidas e de conciencias que causa a droga en sí. Todo o mundo do entorno, o blanqueo de diñeiro e o tráfico, etc., pois xenera moita máis violencia que a propia droga en sí, como feito individual. E hai un relato en Louzós, RPM, no que faz un paralelismo entre unha situación acontecida durante a Guerra Civil en 1936 e unha situación actual na sociedade da abundancia duns mozos que van nun coche nunha noite de borracheira. Melloramos en algo ou estamos como entón, cambiamos en algo? Home, aí eses dous, o que narra ese relato para os que non o lestes, pois é unha curva, unha revolta nunha estrada, con marcal, e entón aí matan eses 5 mozos que van nun coche unha noite que van de Ermorga, están bébedos, e entón aí o coche saese e acabamos xa. Ben, curiosamente nesa mesma revolta, nesa mesma curva, pois houbo unha serie de mortos durante a Guerra Civil. Foron levados aí varios republicanos e mortos nunha cuneta, non? As dúas violencias son totalmente estúpidas, non? As dúas mortes son totalmente estúpidas de xente nova e son igualmente injustificables, non? E o que quero decir é que ao final o ser humano ten algo que é absurdo, non? É dicir, se no 36 se explicaba porque había unha conflictividade social, entón unhas clases privilexiadas querían defender os seus privilexios, outras que non teñan nada querían acadar ao mínimo. En embargo, agora estamos nunha sociedade máis igualitaria e sigue habendo mortes que son absurdas, non?
Entón, ao final, isto está contado, teño que decir, desde o punto de vista da estrada. A estrada é a que fala, non é nin o narrador, nin os personaxes, non a propia estrada, non? Entón, a propia estrada non o entende, non? Eso é o tema. Vea, hai un par de meses fixenlle a Ramón unha entrevista para o xornal con motivo da publicación de Sarou e unha das cousas, non sei se queredes comentar algo antes de rematar, me están dicindo que se nos acabou o tempo. Se alguén quere comentar algo, facer algunha pregunta ou facer algún comentario sobre o que comentou Ramón, José Luis. Entón, nada, rematamos entón coa pregunta que lle quería facer a Ramón. El me decía, os comentaba nunha entrevista que lle fixen pro xornal, me decía que el lle gustaba ler a prensa porque era, de alguma maneira, fornecedora de inspiración e porque a realidade a miúdo superaba a ficción. Dende un punto de vista literario, Ramón, como escritor, tan rica é a realidade en argumentos? A realidade é realmente a fonte da vida, non? A fonte de toda a literatura, pero teño que decir que eu, cando vexo algo que asina Miguel ou unha foto de José Luis, por leo trate do que trate, non? É dicir, ainda que sea unha roda de prensa do señor alcalde de Cambados, non? Porque realmente non todos os jornalistas son iguales, non? Teño que decir que este home, pois, como observa, é un portentoso narrador, entón pode contar calquera cousa, igual que José Luis cunha foto. Eu acompañei a José Luis unha tarde a facer os fotos de partido de fútbol e realmente calquera pode facer fotos, pero non calquera pode facer as fotos que fai el, nin calquera escribe como el. Entonces, realmente hai xornalistas moi bons. Inda que os periódicos, en xeral, creo que o nivel dos periódicos baixou, ao final o que escribe e o que fai fotos é unha persoa, non? E realmente, cando xente como a ti, eu teño que decirlo, non? Porque onte, remato, non? Fixen un acto no instituto, quen non foi pode entender perfectamente o que pasou ali, porque escribiu ela a crónica, non? Pero lín a mesma noticia en 2 ou 3 xornais e non era o mesmo, non? Eso é o tema, non? Entón, a realidade sí, pero hai que saber contala. Tamén desde a prensa, desde as fotos ou desde as novelas. Desde os libros. Desde os libros. Pois nada, moitas gracias Moitas gracias a e todos. é unha lectura moi recomendable.